A un paso de vulnerar a cordura, de presenciar o declive da sensatez, depenicando en faragullas principios ata agora vixentes, sólidos principios. Un paso máis e chamaremos pola desobediencia do aceptable, polo levantamento do incondicional, do desexo letargado en formola e vixilia de Antonte, do palpable manifesto, que non nos frea a magnitude da novidade, a espiña que inxecta a dúbida, o sedentarismo impasible, o retraso da causalidade que non nos deteña. De seguir así acabaremos por desenmascarar os dogmas. Nunca ningún conseguiu agocharse en tan acoutado espazo. Non para nós, porque somos loita, resistencia e vitoria, os únicos legais nun mundo sen papéis. Exemplo, teimosía, desacougo, un despropósito e unha convicción mutua, unha mirada latexando desbocada, o punto de partida neste camiño a medias. O de menos é chegar. Andaremos cando teñamos que andar e correremos cando sexa preciso, e non nos avergoñaremos, porque nunca nos verán recuar.